O lume orixinábase ao parecer nun dos pisos da primeira planta do edificio. Foron os propios veciños e residentes no inmoble os que avisaron os medios de emerxencia, que rapidamente se desprazaron ao lugar do suceso. A verdade é que hai que agradecer a inmediatez, non, de resposta de todos os servicios implicados, porque, bueno, a min avisárome ás 5 menos 20, salín da casa, que vivo prácticamente ao lado de onde sucedeu o incendio, e xa cando cheguín estaban 3 camións de bombeiros, estaba a Policía Municipal, estaba a Garda Civil, Protección Civil. E a verdade é que, bueno, esa resposta inmediata pois demostra que desde logo os servicios públicos están funcionando moi ben. Por fortuna non houbo que lamentar danos persoais. Aínda así, a consecuencia da mesta fumareda foi necesaria a evacuación de varios dos residentes no inmoble, afectados pola inhalación do fume, pero de escasa gravidade. Había xa unha parte dos ocupantes que estaban na terraza, pero sí ainda hubo que desalosar pois as 6 persoas que estaban ainda nos pisos, pero bueno, actuouse, ademais, estaba todo moi ben estructurado, estaba tamén urxencias médicas, os bombeiros entraron, desalosaron, bueno, baixaban a xente, a policía pois lle abría paso a xente aos afectados hasta onde estaba a ambulancia. Bueno, a verdade é que, bueno, o que é os afectados realmente non tiñan gravedade, no sentido de que había únicamente pois algúns ataques de ansiedade e bueno, algunha afección por fume, pero nada máis. E incluso hubo un problema ali con un dos afectados que se dou conta que un dos seus gatos estaba aínda no seu piso, que quedara atrapado ali, enseguida se puxeron outra de novo, volveron a entrar e rescataron ao gato. Unha vez sufocadas as lapas e realizada a ventilación de todo o edificio, a maioría dos residentes xa puideron regresar ás súas vivendas, a excepción do piso no que se orixinou o lume, que foi precintado pola Garda Civil. Esta mañá, axentes da Policía Xudicial achegáronse ao piso para abrir unha investigación e tratar de esclarecer as posibles causas do incendio.